Opa, xentiña boa! Veño do jaliñeiro. Mira, puxen a jaliña unha impresora no cu, vedes? E xa me sale aí, ca fecha, ca data, ca todo, todo impreso. A última tecnología que hai. Bueno, mirade, arrancamos cunha das receitas tamén máis sinxelas, máis populares que hai en calquer casa do mundo inteiro. Ou sobre todo aquí de Galicia, unha tortilla. Pero imos a meterlle un sabor moi chulo. Imos prescindir da pataca e imos a meterlle o tupinambo, que está boísimo. A mellor nunca probachedes, porque sí que é certo que non... Bueno, pois hasta fai pouco non se veía tanto nos mercados, sí que a mellor algún mercado, algún centro especializado, algunha horta que tiñan e demais, pero hasta agora non. Entón, como tupinambo, que eu xa o comí unha vez, vai moi ben cos cogomelos, e como non estamos aínda na época dos cogomelos, vas a decir, oye, pero moito cogomelo cociñas. E no Brau vou cociñar parrocha, amazo, e sardiña e xurelo. Así que por aí veio o tema de aproveitar estas cousiñas de tempada, non? Entón, tupinambo, por un lado, ovos, por outro. Que imos facer? Imos marcar os cogomelos cun machucado, que xa vou coller, debo de ter, teño noutro caixón. Un machucado de allo con perexel e imos a marcar estes cogomelos, que son unas cogomelos ostras, para que queden abaixo, ben marcadiños, damos a volta, despois o vedes, damos a volta e despois incorporamos a tortilla, de tal xeito que cando lle demos a volta outra vez a tortilla, van a aparecer todos os cogomelos aí e van a estar fantásticos. Estuve rompendo a cabeza, metemos algunha cousiña máis a esta tortilla e tal, e non, é que non, porque é moi rico, lembra un pouquiño, de feito, creo que familia das alcachofas. Así que arrancamos, poñémonos a cociñar dunha vez, e antes, claro, os tupinamos, e para eso, o gran Rafa Durán. Hoxe non sei se ten aí uns camellos ou anda subido unha cebra, pero, tío, o tío viaxa por toda Galicia desde burro hasta avioneta. Amigo, ¿dónde andas, compi? Oído na horta, chef, por suposto. Pero, vamos a ver, ¿tupi qué? Tupinambo. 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 Sí, sin problema, sin problema. Temos tupinambo. Temos tupinambo. Temos tupinambo. Se o di este home que está aquí, que é Mindo, é un dos responsables de Biochousa, pois é que non hai fallo. Que é o tupinambo? Bueno, pois o tupinambo é un tubérculo dunha planta, a planta da tupinambo. Que é como unha pataca, entón? Sí, é como unha pataca, pero moito máis blandiña, e logo ten un sabor que recorda un pouquiño o que podía ser unha alcachofa. Isto que temos aquí detrás son as plantas do tupinambo, exactamente, non? Sí. Isto agora está seco. Totalmente. Está feocho, podese dicir. Sí, está correcto. Sin embargo, está a punto para recoller. Este sería o momento de sacar o tupinambo da terra. Vale. Porque neste momento está enterrado e é como mellor se conserva na terra. Entón, isto que tes aquí, vin que o trouxeches... Sí, vamos a arrancar... Como se procede? Pois con un simple tirón a podíamos arrancar ou podemos meter un pouco unha lalla e mover un pouquinho a terra. Pero penso que non vai a facer moita falta. E aquí vemos xa algún tupinambo, que son estas pelotiñas, e nada, como ves, ten unha pel moi suaviña, non é apenas ten pel. Sí, certo. A beautiful bunch, a ripe banana. Daylight come and we want go home. Hide the deadly black tarantula. Daylight come and we want go home. Sempre deixamos algúns por aquí metidos na terra, sí. E son os que van a brotar po ano que ven. Ah, amigo. O sea, de cada patatiña que queda na terra, pois van salindo plantas e se vai reproducindo solo. Tupinambo, a ti como che gusta comer este tubérculo? Hai moitas maneiras de facelo, desde botarlo aos garbanzos, unhas lentellas, a comelo simplemente cocido con algo de peixe. Nós concretamente estamos facendo probas no Mercado de Progreso cos nosos clientes en Vigo, no Mercado de Progreso en Vigo estamos facendo probas de mercado e vendo que opinión ten o público ou que opinión teñen os nosos clientes. O estamos regalando en este momento un par de pezas, non? Para a xente que nunca o probou. Xoanqui creo que vai facer unha tortilla de tupinambo asado con cogombros, non estou seguro, creo que sí. Bueno, por certo, Xoanqui, váleche? Sí, non? Xa sabía eu, sabes que produto de calidade en Galicia, de kilómetro cero. Aquí os amigos
de Biochousa. Se a xente quere facerse con isto, ademais de no Mercado do Progreso en Vigo. Bueno, pois nós o temos no Mercado do Progreso en Vigo, no posto número 10, e outro xeito sería pos en contacto con nós e o podemos mandar a calquera punto de Galicia ou a calquera punto da Península Ibérica, porque temos convenio con transporte para enviálo a calquera punto. Están aquí en Galicia, en Mondariz, en Pontevedra. Como digo, os amigos de Biochousa. Xoanqui, dá boa conta del e desfruta moito, vale? Xa convidarás, digo eu. Aí andaremos. Tupinambo. A min soname como... É unha palabra así moi bonita. Sobe como Honolulu, ¿no? Tupinambo. Bueno, con achadiñas que dixo de vez en cando. Bueno, mira, de aquí o temos. Xa o teño aquí lavadiño e cortadiño. Teño un pouco que comecei a lavalo xa. Vinde comigo, porque vamos a rematar de facelo aquí. Xa comecei a lavalo, xa, o ideal para lavalo, se queremos conservar a pel, é ter un cepillo. Eu sempre teño un cepillo para as patacas, para todo. En este caso, pois tamén. Por qué? Porque, mira, deixei este, por exemplo, este é moi doado de lavar, como unha pataca, exactamente igual. Sí que é interesante con ese cepilliño, moitas veces, bueno, xa vedes, sae da terra, entón un pouco vos teño que explicar. Eso en sentido común, nada máis, non? Eu, como quero aproveitar parte da pel, o que fixen con eses, agora os explico aí. Bueno, lavas así. Pero estes que teñen tantos recovecos por aí, non vedes? Aquí temos que ter cuidado, porque se apartamos un pouco, vedes, por aquí aparece terra. Mirade. Este sí que son máis, o dixi xa a propósito, este que ten tantos, hai que andar con cuidado, con estas cousiñas, porque despois xa non é que te sinte mal ou que te poda facer dano, é que os dentes é desagradable, é moi desagradable, vale? Isto vou deixar, de feito, teño tanto que este xa o teño. Este xa os teño lavados, pois dar outra pasadiña, así un pouco, pero agora explico como procedemos con eles. Ben, listo, veña, arrancamos. Eu vou facer un máis. Aí está, un trapiño. Bueno, que contento estou hoxe con unha tortilliña. Si, estos son o que lle gusta a todo o mundo. Mirad, estas puntiñas, ves? Fora. Fora. Vedes estas puntiñas negras que quedan por aí? Son como os ollos da pataca. En este caso, son os ollos do tupinambo, non? E o resto... Mirade, ou cunha cullero así co coitelo, non fai falta de unha pel moi finiña. A min gústame quedar con parte desa pel. Sabedes que na pel das froitas e é o que contén a fibra e cantidad de propiedades nutritivas dos alimentos, non? Entón, pois, hai que traballar con elas. E como son asados ao forno, van a quedar perfectos. Bueno, vedes? Isto que quero facer. Punto. Ahora voulle pasar un pouquiño de auga. O resto xa os deixo, xa me chegan con eses que teño aí. Ahora vou pasarlle un pouquiño de auga para quitarlle o resto da pel que queda por aí. E listo. Aí temos. Listo, xa. O aroma aínda non... Vólvese, no momento que metes no forno, flipas. Aí xa... Aí sí que se volve intenso. Ou cando fritimos outras cousiñas que podemos facer e que están espectaculares. Os chips fritos con un pouquiño de sal de tupinambo. Boa, que cousiña rica. Eso facemos moito. Xa o fixemos tamén ca mandioca. E demais, non? Unha bandexa de forno. Aí vai. Para aquí. Ben, embarcamos. Os tupinambos por aquí, de acordo. Agora, chisco de aceite de oliva. Virxe, fora. Aí está. Bueno, chisco, aquí vai un par de culleradas, Sal. O gusto. E a min, xa sabedes que a pimenta forma parte do meu pH. Aí está. Imos para o forno. Xo teño quentiño
para ser unha pataca. Unha pataca así canto costará. Temos que buscar o punto, cal é o punto? Pois que desprenda, cal é a medida? Igual para a pataca, isto está crudo. Cando desprenda, vemos que está brandiño, está listo. Mais ou menos 180... 30 minutos hai que darlle. A mellor hasta 40, pero 30 minutos hai que darlle. Repito, non é o que dixa eu, é o que di o voso coitelo, vale? Chegan ali, xa está listo, está listo. Non queremos que quede moi brandiño, tampouco. Que este feito, completamente feito, pero que non... Porque senón non vai a ligar co ovo, sabedes? Vai quedar todo moi machucado e vai quedar máis unha tortilla francesa cunha tortilla pois alta que queremos, non? Presentar e repartir con un coitelo para todos, claro. Veña, seguimos. Isto daqui o deixo para unha ensalada. É que eu non concibo tamén unha tortilla sin unha ensalada, un anaco de pan, e non sei se fornearei, o mellor dame o punto, e collo e metolle aí uns liscos de pan para enfornar, porque que se cada un cos súas costumes. Amigo pan torrado, unha ensalada ca tortilla, se pode ser, perfecto. Tixola, esta, váleme. Mirade, a idea é, vou ir facendo as cousiñas. Vou a traer para aquí. Ai, mirade unha cousa que vou facer. Teño aquí 3 dentes de allo, porque un deles... Un vai ir aquí, pero outro... Vou acercarme hasta ali ao forno. Vou non deixar ali a fornear. Co tupinambo. O outro que vou a facer é machucalo con un pouquiño de perixel. Como se fixésemos os cogomelos. Como se fixésemos os cogomelos de sempre. Allo, perixel, aceite de oliva, marcamos e listo. Pois iso é o que imos facer. Digamos que son como dúas receitas en unha, dúas receitas do máis sinxelas nunha, non? Porque non hai cousa máis sinxela. Ben, onde teño... Aquí estás, vale. E aquí, collemos os 2 dentes de allo. Un pratiño para sufrir. Sufrir e para botalo ao lixo, nada de botalo aquí enriba ni enriba de... Sempre acostumadevos de ter un contenedor. Eu na casa teño un de aceiro inoxidable, pequeniño, que é moi doado de lavar e de fregar. O aceiro inoxidable que o que ten é iso, non? Que un chisquiño de xabón, un pouquiño de auga quente, eso queda perfecto. Collémolo allo, xa cortamos así o aire que lle chaman. Porque iso imos machucalo. É bon o dente de allo. Cogomelos preciso o suficientes como para cubrir o fondo. O que falaba antes, queremos que marquen os cogomelos, darlle a volta, que aparezca o marcadiño, despois por aí, e botar a tortilla, non tocar. Entón, eu penso que con un chégame. Vale, un pouquiño de perixel e aquí vou machacar, pero vou machacar despois porque senón vos toleo a cabeza. Estou aí 10 minutos, pum, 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 e toleo que a cabeza. Sal, e despois engado un pouquiño de aceite de oliva, vale? E listo. Agora, aquí, un nada de aceite de oliva. Nada, digo, porque o que imos a facer é machucar e aproveitar este aceite que hai aquí. Por eso aí precisamos o xusto para comezar a marcar. Nada máis. E isto facemos así. Buscamos que este plana, vedes? Esas zonas, por suposto, isto vai para dentro da tortilla ou para outra elaboración. Esta xa a temos aí. Vale? Esta xa a temos. Ten aí unha parte. Ben. Esta tamén a temos. Vedes, planiñas, o que estou buscando. Esta non. Esta vai para arriba. Ben, cortamos aquí esta parte. Esta igual. Aí vai. Esta iden do mesmo. Así vai nos facilitar moitísimo. Moitísimo. Ben, e ben, estas xa están listas. Teño Santi aí que está pendiente de todo tamén. Esta fora. Moi ben, se non prendemos o lume a meixeiras, malemos. Ben. Temos a sal, temos a pimenta,
Ainda non, voulle botar. Quieto. Temos o aceite, despois de machucar, temos que montar a ensalada, teño os ovos que os teño que bater, con un pouquiño de leite, vou botarlle un nada de nata. Unha diña, queda un pouquiño máis cremosa. Non, tampouco precisa, en moita cociña se fai, non? Casi o fajo máis por darvos a idea que porque verdadeiramente o precise. Ben, listo. Bueno, pois agora o que quero é marcar aquí un pouquiño. Cando estén ben marcadiños por este lado, voulles dar a volta. Vounos deixar así e, sin movelos, sin tocalos, respetando a súa posición, vou embarcar co ovo. Vou retirando as cousiñas. Fora! Un bol. Ou un cunco, mellor. Imos falar correctamente. Un cunco. E comezamos. Cantos ovos? 6, 8, 10. Por aí ando a conto. Vale. Foise aí, listo. Moi ben. Batimos o ovo. Aquí imos a meterlle tamén. Lle moto a veces vou ir a por un chisquiño de perixel. Aí está. Pasamos pa aquí mellor. Eso é. 4. Vou meter os 8, Aquí, neste, eu creo que máis vello son eu. Por eso digo que, non por nada, Me lembro, sabes por que metemos 8? Porque se comen. Se faja unha tortilla de 8 ovos, cómese. Se faja unha tortilla de 14 ovos, pápase. Vou acercarme un momentiño, vou coller un pouquiño máis de perixel, vale? Vou ir hasta... Quero lle meter aquí un pouco. Gústame no ovo, meterlle especias. Moitas veces non só perixel, tamén lle meto... Metolle especias. A veces metolle cúrcuma, sabe un ovo amarelo, non sabes? Cando lle meto cúrcuma, estos ovos son da casa, Cuidado, mira que amarelos están. O que teñen el colorante a mazo. Había un dun bar que facía. Dicía, non, son da casa, son da casa. E o carallo 29 son da casa. Veño. E igual, a tortilla estaba boa, Era o pincho que tiña sempre, estaba caralluda. Da casa, sí. Mola. Esas son esas mentirixiñas, non sabes? Que tampouco creo que podan faltar, Quedan en anécdotas todas, joder, eso mola moito. Sal. E listo. Isto está collendo un arrecendo que flipades. ¡Puh! Como mola, mola, vai. Ben, batemos. Tampouco fai falta volverse loco, para facer unha tortilla e bater. De feito, a mí non me gusta que quede moi batego. Liga máis, queda máis consistente a tortilla. Despois para manexala, para poder cortala, e que cada un colle o seu anaco, moitas veces que cortamos en cadradiños, non sabedes? Mirade, nata xa nada, Quieto, nada máis. Listo. E agora quero que vexades isto. 2 garfos. Isto é o que busco. Vedes, ainda vou deixaros marcar un pouquiño máis. Voulles dar a volta e non os vou a mover. Pero que busco este torradiño. Bueno, si, ahora si está, esta xa vou dar a volta, esta tamén. Mirade, cando poñades os alimentos na tixola, poñedos os máis fortes sempre no medio. Os das beiras, como sempre hai menos calor, deixádeme o chisco dun ollo que quite os tupinambos
estou con vos. Ata agora, unha. Bueno, rapazadiña, mirade, ves, xa teño isto marcado, xa teño o tupinambo asado. Acabo de probar un. Está espectacular, está boísimo, así solamente. Eu non o fixen nunca, fritido, pero teño que facelo. Sí. Isto pídemo o corpo xa, facelo. Ben, imos para aquí arriba. Isto xa fora. Eso é. Culler. Unhas voltiñas. E tal cual, É como a alcachofa, a quen vos guste. E non sei se fixechedes algunha vez en chips tamén as alcachofas cortadas cunha mandolina así ao longo, non sabes? Pois fritidas, tal. É un espectáculo. Están moi boas. Bueno, perfecto. Temos isto por un lado. Vou deixar isto aquí. Agora, aquí isto para aí, evidentemente, porque senón isto se nos pasa. Agora, retomamos ca cocción. E aquí que temos, vedes, xo teño listo. Un chisquiño de aceite de oliva para facer a tortilla. Eso é. Unha culleriña. Quero baixar todo iso. Aí está. Este machucado mira que nos salva. Mira que nos salva de cousas. Porque este mesmo, para unhos choquiños, que ben queda, para unhas luriñas aí á grella. Vamos. Imos para dentro. Perfecto. Vou baixar completamente 4, 3, 2. Non quero que se me queme esta pastiña de allo. Para nada. Agora mesturamos así un pouquiño que toda a sartén colla este sabor. Que se reparta un pouquiño. Vale. Ben, listo, non quero que se faja máis. Por que? Porque vais a seguir facendo agora cando entro o ovo. Sí que é certo que vais a enfriar, porque xa entra unha parte líquida, e polo tanto non se vai a frir, vais a comezar a cocer. Moi ben. E agora embarcamos ca tortilla. Aí vai. Deixamos isto así, ben colocadiño, e para dentro. Repartimos. Fora. Vale. Oh. E a facer a tortilla. Listo, vou dar a volta ao mesado que vou buscar algo para darlle a volta. Que non trouxen ningún prato. Entón vou a acercar por ali. Mirade, eu penso que vou dar a volta con este. Que está pasando agora na tortilla, non? Por que a facemos? Ben, teño no 8. Comenzamos a baixar. 7, 6, 5, 4. Se o deixamos a tope, vaise callar o ovo por abaixo completamente. Entón, para certas tortillas está ben, porque queremos formar, por exemplo, de betanzos, non? Pero aquí non, aquí queremos que calle tamén polo centro. Son uns bons anacos. Entón, ten que chegar o calor aquí arriba. Así que imos axudando así un pouquiño a pouco. E no número 4 imos a traballar con ela, vale? Pouquiño a pouco. Así que vai acallando, vedes como vai por aquí? Bueno, pois isto vamos rompendo, hasta aí formando a tortilla, hasta que nos dé o suficiente consistencia para darlle a volta. Eu penso, vedes, aquí xa empeza a coller eso que queremos. Penso que todos fixachedes tortilla, non, algunha vez? Ou non? Se non, empezades a tardar, xa estades tardando. Porque non fixachedes
nunca unha tortilla, que os hai, que acaban, que saliron de casa, que están comenzando agora mesmo a carreira aí en Vigo, en Santiago, e tal, e nunca vale, comenzade con unha francesa de toda a vida. Así sabedes como se comporta o ovo, E despois engadides pataca, cebola, chourizo, xamón, todo eso que vos encanta. Tortilla con que? Con bistés de tenreira. Mentras tanto, vou coller un cunquiño pequeno, vou coller aceite de oliva virxe extra e botamos 3 culleradas, 1, 2 e 3. E collemos unha cullerada de vinagre reserva. Eu teño o vinagre branco, o vinagre reserva. Para as ensaladas, a min, o reserva. Unha culler, sal, un chisco de pimenta, e facemos aquí para o aliño, para a ensalada. Vedes, xa temos aquí unha emulsión feita. Non ten absolutamente nada. Que pasa cando facemos así? Porque, non, bueno, xa o dixe moitas veces, pero moitos, pues, que non estades todos os días, non? O que facemos así, facendo o aliño aparte, facemos que despois, sobre todo cando hai leituga ou cando hai espinaca, do que queiramos facer a ensalada, todas as follas collen ese arume. De acordo? Por lo tanto, pues non é o mesmo. O bocao é diferente. Ben, veña, seguimos. Unha tortilla normal, montamos así, pero aquí non queremos romper a seta, o cogomelo, de acordo? Mirad, por aquí xa está. Eso non sei se vou pasar para aquí. 8, epa, a ver, aí está, vou pasar para aquí. Non por nada, sino porque vexo que non me cheje completamente o calor a toda a tixola. E así sí. Vale. Subimos un pouquiño máis. Non por nada, sino porque non vos quero ter tampouco aí seguido. Agora buscarmos un sitio para empratar a ensalada e listo. Mira, ainda me dá tempo a coller un pouquiño de... a cortalo tomate. Bueno... Mirade, deixademe ver facer a ensalada, vale? O resto de darlle a volta a tortilla, vémonos agora. Nada, nun chisquiño. Limpamos e asamos os tupinambos alpementados durante 40 minutos a 170 graus. Nunha tixola cubrimos o fondo de cogomelos e marcámolos co machucado de aceite, allo e perexil. Mesturamos os ovos batidos co tupinambo. Facemos a tortilla respectando a colocación dos cogomelos. Empratamos cunha ensalada e listo para comer. Feita a ensalada e feita a tortillaza, porque isto non é unha tortilla, isto é unha tortillaza. O día que a fagades, solamente correcendo vamos a ver si chejades a botar o ovo. Porque de verdad que é un vicio, coller ese tupinambo, empezar a tapear con él, é alucinante. O de poñer cogomelos por riba, eu puxen estos, pero valen carqueira. Pegan moi ben. E outra erva tamén que valle moi ben, aparte do allo, ese perixel que antes torramos un pouquiño por aí, é o romeu. E como eu teño as flores estas de romeu, que moitas veces andamos con esas floreciñas, con achaditas que non sei que, onde se mercan e tal, os temos na horta aí, temos que non ten unha maceta de romeu e de tomillo. Collemos esas floriñas, poñemos aí, e cada bocado é un espectáculo. Vémonos outro día, a ser posible mañán, vale? Chao, un bico. A todos e a todas. E lembrade, o sorriso, que o estamos pasando mal, pero temos o peito para botalo, vale? Chao.